Imos logo dar comenzo á dación de contas dos acordos de Xunta de Goberno, como cada venres, e logo poñome o voso dispor para calquer asunto que queirades tratar da actualidade. Se non digo local, nacional e internacional, porque o mellor levanta polémica. Os primeiros puntos teñen que ver co tema urbanístico de licencias, como sempre. O primeiro, unha denegación dunha licencia para a parcelación dunha parcela situado en Carballal. Logo hai unha licencia que ten que seguir logo a tramitación na Xunta de Medio Ambiente para a instalación dunha explotación de gando vacún e porcino en Nemenzo de Arriba. Hai tamén unha proposta de licencia para reformar unha vivenda unifamiliar na Silvouta e hai unha licencia para a construción dun edificio destinado a 22 vivendas de planta soto, baixa, máis 4, máis baixo cuberta na rúa de Manuel Beiras. Dentro do punto 5, o punto 98, son todos exencións fiscais. Todas as exencións por diferentes cuestións que figuran reguladas nas ordenanzas. Logo, no punto número 99, aprobamos un proxecto que estaba a ser longamente demandado dende hai moitos anos pola comunidade educativa de Fontiñas, que é o proxecto básico de execución do que se chama o itinerario peonil seguro para interconexión de centros na escola infantil de Fontiñas, que resumindo ten que ver fundamentalmente cunha pasarela cuberta entre o Centro de Educación Infantil e o Centro de Educación Primaria, fundamentalmente porque están interconectados, é dicir, todos os nenos e as nenas que van a educación infantil teñen tanto que facer uso de comedor como uso de outros servicios de conciliación de madrugadores ao longo do día. No inverno mollanse ou mollábanse, porque agora levan meses sin chover, pero hai unha demanda dende hai moitos anos de conectar os dous centros cunha plataforma cuberta para evitar as molladuras e facilitar o que é a conectividade dos dous centros. O proxecto aprobado hoxe ten un orzamento de 165.000 euros e viña sendo unha demanda histórica dende hai moitos anos no barrio de Fontiñas. En breve iniciaremos a licitación, a contratación. Hai tamén unha aprobación da justificación de subvención dunha subvención da Xunta para o Servicio de Normalización Lingüística por 5.000 euros. Hai na relación de urxencias a aprobación do convenio que figura xa nos orzamentos nos convenios nominativos entre o Concello de Santiago e Cogami para actividades para persoas con discapacidade na anualidade de 2017 por unha cantidade de 15.000 euros. Apróbase ampliar o prazo do que os premios de concurso de INDEA, coido que en 10 días. Sí, non figura aquí, pero sí que se aumenta en 10 días o prazo para presentar proxectos, porque houve un erro na publicación no OP e ampliase o prazo, creo que son 10 días. Apróbase tamén unha proposta que, ainda que ven asinada porque non está estes días, está nunha viaxe do Consorcio de Jorge Duarte, relativa á solicitude da empresa Tralusa de sustituir diversos vehículos. Sabedes que se sustituíron ao longo dos últimos meses porque hai unha flota moi embellecida, 10 vehículos, sin custo para o Concello, e o que se sustitúen, autorícese agora para sustituir 5 vehículos máis, mentres non se inicia a contratación do servicio de transporte público, o novo contrato, non? Os plegos están a piques de rematarse, co cal en breve se iniciará a licitación. Mentres tanto, somos conscientes de que a frota está moi embellecida, autobuses en algunhas liñas, xa se sustituíron 10, ahora sustitúense 5, en principio sin custo para o Concello, e, porque a empresa lle compensa ter autobuses en mellor estado de cara aos arranxos e a nos tamén, evidentemente, por unha cuestión de seguridade, non? Hai tamén un recoñecemento de obrigas e recoñecemento extrajudicial que vai tanto por pagos de comunidade de propietarios do ano pasado que quedaron fora de orzamentos, o pago tamén dunha certificación que quedara sin abonar no ano 2011 da reforma que se fixera na Escola Infantil do Hórreo por 31.000 euros e que fora recoñecida en marzo de 2015.
Estamos en estes momentos cunha demanda judicial por esa cuestión, entón o que se fai é aceptar o pago, porque enténdese en asesoría xurídica que a certificación foi recoñecida na casa no ano 2015 e que, polo tanto, hai unha obriga de abonar o que esa cantidade. Figuran tamén, dentro do recoñecemento extrajudicial, os pagos polo contrato da luz con anterioridade á regulación do contrato, e tamén o pago dunha mensualidade da Escola Infantil de Meixón Frío, que, como sabedes, está no proceso de licitación e que nestes momentos está fora de contrato. E hai tamén unha modificación dun acordo de Xunta de Goberno respecto a unha subvención da Consellería de Economía, Emprego e Industria para a execución de diversas accións formativas dirixidas a persoas desempregadas que ten que ver con dous dos talleres que non se van a prestar. E creo que iso é todo desta Xunta de Goberno da Ponte. Co cal, se hai algunha cuestión que querades preguntar ao respecto dos acordos de Xunta de Goberno, estou vos dispor. Se é sobre outros asuntos da actualidade da cidade ou do mundo, tamén. Que prazos hai para as fases do itinerario que realiza esas duas fases? Hoxe aprobase o proxecto. Entón, iníciase a contratación. Vamos a intentar que a contratación se inicie canto antes, non? Xa sabedes, non vou a repetir a coletilla, pero os servicios de contratación para durar os procesos de licitación 2-3 meses, non? O ideal sería poder executalo nas vacacións de Nadal, pero a min dá a sensación de que imos moi xustos para que iso aconteza. O digo porque se unha licitación mínima dura 2-3 meses, unha contratación dunha obra, e estamos en outubro, pois imos moi xustos, non? Eu en breve vos poderei decir algo máis acaído porque irá a contratación directamente, o inicio da contratación tamén a Xunta de Goberno, pero creo que dificilmente chegaremos a executar a obra no Nadal, aínda que se aprobe hoxe o proxecto. Bueno, dependerá un pouco dos ritmos da casa, ao mellor me sorprende. Supoño que tampouco hai prazos concretos para o remate deses pregos do plan de transporte e a licitación? O que se me di é que están pendentes do estudio económico, que os pliegos están pechados e que o servicio debería empezar a nova licitación, bueno, no mes que ven, non? Pero bueno, estamos a falar dun contrato que sabedes que precisou da autorización europea pola cuantía e que leva xa un longo tempo, non, traballándose en él. Sabedes que aí se van a contemplar as novas liñas, será presentado no seu momento, evidentemente, por Jorge, e todas as melloras que se suscitaron despois dos procesos participativos. En principio están no tramo final para iniciar a contratación. É a información que me deu o concelleiro hai unha semana nos despachos que fago regularmente cos concelleiros. Sobre outro tema, realmente ese prazo que o Concello dera aos Franco para devolver as estatuas e ese requerimento, creo que se cumpriron, non? O 16, non? O día 16. Vamos a ver, é que o prazo empeza a contar, e son 2 semanas, non dende que nos o enviamos, sino dende que eles asinan o recibí. Entonces, remata o 16, en que estivemos traballando durante esta tempada, pois en certificar toda a documentación atopada nos arquivos da Universidade, que sabedes que toda a documentación municipal de antes dos 60 figura nos arquivos da Universidade, entón unha vez atopada había que certificalo. Estivose traballando tamén, bueno, na identificación das pezas e na estrategia que se vai a plantexar en caso de non respostar, como eu supoño que non vai acontecer antes do 16, non? Cando presentemos, evidentemente, se temos que chegar a presentala a demanda, pois faremos unha presentación pública e contaremos que a estrategia xurídica o que se estivo traballando estos días é na preparación da mesma, non? É dicir, había que certificar a documentación e darlle validez, e logo estamos traballando tamén con especialistas na materia no que é na identificación das pezas, que é unha evidencia, pero hai que deixalo peritado. Como se están traballando, non prevén que vai haber esa resposta, cando se podría iniciar ese? A partir da finalización do prazo, a propia semana que ven. A propia semana que ven. Eu quería preguntar polo Monte do Gozo, porque quedou deserto o concurso
Non teño coñecemento pormenorizado dos pliegos porque é un concurso que, como sabedes, está a licitar a Xunta, non? E turismo, non? O único que pensei estes días cando vin é se nos chega a pasar a nós. Teríamos un Monte do Gozo Gate. Estaríamos todos os días abrindo porque quedou deserto o concurso, non? Bueno, como xa veño curado de espanto, pois moitas veces é imputable ás propias condicións do pliego ou a propia situación do mercado. Non sei cal será a situación en estes momentos, non? Nos agardamos que canto antes se poda regularizar. Cóstanos que dende Turismo se está facendo un esforzo por revitalizar a zona e, bueno, pois mandamos ánimos e solidaridade internacionalista ao Departamento de Turismo da Xunta para que resolva ese procedimento administrativo. Non teño elementos como para facer un xuicio político máis alá do pensamento que tiven de se nos chega a ocurrir a nós, pois estaríamos todos os días abrindo portadas. Pero creo que é necesario que se faga algo. Bueno, eu agardo que eles podan regularizar a situación. Supoño que a súa idea non é prestar o servicio directamente e é que o sector o asuma, non? A dinamización do servicio. Entón, eu supoño que terán que corrixir o que teñan que corrixir. Evidentemente, se quedou deserto é que as condicións non debían ser de interese do propio sector. Entonces, bueno, pues, eles aí supoño teñen técnicos e teñen unha estrategia para intentar reconducilo e agardo que polo ben da cidade eso aconteza, non? Mais alá de quen é competencia de quen, o que a todos nos interesa que na cidade funcionen os procedementos e, neste caso, a revitalización do Monte do Gozo acabe sendo unha realidade. Alguna cuestión máis? Moi ben. Deixadesme marchar, sí. Carai. Como leo da ausencia do goberno municipal nos actos do Día do Pilar, simplemente indicar unha cuestión que xa se deixou constancia por escrito, é dicir, a presencia de Xanduro estaba confirmada como representación institucional, pero anuláronse o que era parte dos actos onde había representación civil. É dicir, polos motivos que fora, reduciuse os propios actos á misa, e non o que era a recepción civil. Bueno, sabedes cal é a posición do goberno respecto á presencia en actos religiosos, pero a presencia de Xanduro previamente estaba confirmada para o espazo civil, como todos os anos. O digo porque dá a sensación de que nos van a acabar aplicando tamén a noso 155 sin comelo nin bebelo. Vale? Tal como está a cosa, hai que aclararlo. Bueno, pois nada.